Tá porta não podemos ir. As cousas solo se moven cando o xente se move, cando se transmite na rúa cal é a situación. E iso que temos que seguir insistindo, e que dunha vez por todas aquí todo o mundo se dé conta do que nos estamos xogando. Non solo son, insisto, os postos de traballo, senón realmente nos estamos xogando o futuro como comarca, como cidade. Destruindo postos de traballo, destruindo empresas, non hai futuro. Iso todos o sabemos. Así que, compañeiros, a CIGA, adiante. Que a CIGA, na rúa, a loita continúa. A CIGA, na rúa, a loita continúa. A CIGA, na rúa.